Aínda que foi reformada íntegramente hai algo máis de 2 anos, a rúa Romero Ortiz de Ribeira presenta numerosas deficiencias que motivaron as queixas da veciñanza. A principal é o mal estado das lousas de granito que foron rompendo polo paso do tráfico, supoñendo na actualidade un risco importante tanto para o tránsito rodado como peonil. Facéndose eco das demandas veciñais, o Concello acometerá a retirada das lousas e a sustitución por un pavimento de formigón, resistente ao paso dos vehículos. Sabemos que esa actuación foi moi mal planificada por parte do goberno anterior, vemos que se están rompendo esas lousas transversais que discorren por toda a rúa de maneira recorrente, xa rompían nada máis inaugurar a propia rúa Romero Ortiz e agora, dentro do Concello, o que pretendemos facer é unha actuación integral sacando esas lousas e pavimentando para evitar que teñamos que ter a brigada de obras permanentemente nesa rúa porque o tráfico é constante e as roturas pois tamén están provocando un malestar lóxico que nós entendemos na propia veciñanza porque se producen caídas, porque os vehículos poden danarse e, por tanto, queremos facer unha actuación integral que evite que teñamos que ter a brigada constantemente reparando as lousas día sí e día tamén. Ademais, o cambio de pavimento, esta actuación integral inclúe o derrube dun inmoble de propiedade municipal para crear unha área de lecer. Tamén se actuará no treito inicial da rúa, onde se habilitará unha zona de carga e descarga. Quero destacar que dentro do goberno pois xa estivemos reparándoa no ano 2024, pero vemos que esas lousas hainas que sacar para ter unha solución definitiva, non? Nese sentido, dentro do Concello xa temos planificadas as actuacións, vamos a aproveitar que tamén vamos a derrubar un edificio que é da nosa propiedade nesa zona para crear unha praza onde a xente se poida reunir, vamos a quitar todas as lousas transversais que están rompendo constantemente co paso dos vehículos e, ademais, informar que vamos a facer unha nova actuación máis próximo á zona do Malecón, entre onde está diante da residencia de maiores, para que haxa unha zona de carga e descarga habilitada para todo tipo de vehículos.